todos. Gracias. Gracias por qué? Por vir. Vale, de quen vamos a falarnos? A ver. De Castro. María, coloca, ven. No medio, vale. Muy bien. Bueno, onde naceu Rosalía? En Santiago de Compostela. Cando? O 24 de febreiro de 1837. Nico, ven. A onde marchou aos 19 anos? A Madrid. E que fixo ali? Coñeceu? Hungría. Enamoráronse e casaron. Veña, Carla. Cantos libros escribiu en galego? 2. Cales foron? Cantares galegos, follas novas. Veña, Aria. Vale, a raíz da publicación de Cantares Gallegos, que celebramos todos os anos? As letras galegas. E que día o celebramos? O 17 de maio. Venga, Yara. Onde viviu Rosalía? En Sicília. E dedicoulle un poema a quen? A Virgen da Barca. A Virgen da Barca. Moi ben. Cales son os temas da súa obra? Algúns deles. A emigración. E que significaba a emigración? Acordadesvos? Que nos van? Moi ben, veña, Mara. Que máis temas da súa obra? A ver, a natureza. E que era a natureza? Que era? Flores. Moi ben, venga, Alex. Joel, tens que esperar. Que poemas escoitamos de Rosalía de Castro? Que CD? Rosalía pequeniña. Nico, espera un poquinho. Onde morreu Rosalía de Castro? En Padrón. Que día? O 15 de xullo de 1885. Vamos ver. Vale, e agora que imos facer? Recitar un poema de Rosalía que se titula Adiós días, adiós fontes. Vale, vamos a esperar que se sente bien. Espera. 1, 2, xa. Adiós ríos, adiós fontes. Adiós regatos pequenos. Adiós vistas dos ollos. Non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde me criei. Cortinas que quero tanto, figueirinhas que plantei. E nada máis, xa rematamos.